A todos e a todas, esta rolda de prensa é para anunciar públicamente que hoxe presentei a renuncia ao meu cargo como concelleiro e, polo tanto, a todas as responsabilidades políticas que iso conleva. Esta renuncia débese única e exclusivamente a motivos familiares, a motivos persoais, que, dada a dedicación que precisa a política e un cargo como eu desempeñaba, me obrigan a tomar esta decisión, unha decisión na que, ante a disyuntiva de continuar co proxecto político ou atender, coidar, dedicar a familia e asuntos persoais, pois se decantan por este lado, por esa atención familiar que me necesita neste momento. E eses son os motivos. É unha cuestión que xa se ven producindo dende hai tempo, pero que derivado de outros contextos políticos que provocaron que adiara para evitar que se puidera dar calquera lectura política, porque non existe ningunha, chegou até hoxe, que é o momento oportuno para facelo efectivo e para que quede claro que son, como digo, motivos exclusivamente persoais os que me obrigan dolorosamente, porque evidentemente eu quería haber cumprido co compromiso que adquirín coa militancia do Bloque Nacionalista Galego para continuar este mandato, pero sopesando as dúas cuestións, evidentemente hai que atender o que neste momento máis me necesita. Vai facer agora 15 anos dunha intensa vida política que me confiaron os compañeiros e compañeiras do Bloque Nacionalista Galego en distintas responsabilidades, 15 anos de intensa vida política que evidentemente agradezo moitísimo a toda a militancia do BNG que tivera posto en min esa confianza para desempeñar esas funcións. 15 anos dunha intensa vida política que, como toda obra humana, está chea de erros e acertos. Os erros son meus e os acertos, como non pode ser de outra maneira, do Bloque Nacionalista Galego. Eu neses 15 anos nunca pedín nada, nin ambicionei nada. Agora sí pido unha cousa, xa yo decía onte aos compañeiros e compañeiras do BNG na Asamblea, pido comprensión e respeto por esta decisión que, insisto, ten que ver con motivos absolutamente persoais e familiares e que eles onte na asamblea que celebramos e no que yo expliquei así o entenderon e así mo trasladaron. 15 anos, xa digo, de intensa vida política e agora ábrese outro período para ser o que nunca fun, porque coincidiu así, única e exclusivamente militante de base do Bloque Nacionalista Galego, que é o que vou ser agora, militante de base do Bloque Nacionalista Galego, porque do ano 1999 que entrei, porque así o decidiran compañeiros e compañeras Alán Becerra de concelleiro, fun militante do BNG, pero ademais tiven responsabilidades sempre políticas. Agora vou ser militante de base, unha nova fase, e como tal militante de base vou seguir a tope apoiando este que creo é o mellor proxecto político para o país, o do Bloque Nacionalista Galego, e vou seguir colaborando activamente alá onde poda co proxecto e cos compañeiros e compañeiras do BNG de Lugo e de calquera outro sitio. Isto non ten máis que unha cuestión puramente individual, porque aquí, os que estamos aquí hoxe en día, e les agradezo que estean nesta rolda de prensa acompañando, sabemos que no BNG o traballo que se fai ten un carácter fundamentalmente colectivo, non individual, e como traballo colectivo que é, vai seguir adiante con igual, ou se cabe aínda máis forza, e eu evidentemente vou seguir aí tamén apoiando o traballo dos compañeiros e compañeiras do BNG e poñendo todo o que poida e o que eles consideren oportuno dentro das miñas posibilidades, e aí imos estar todos. Como non pode ser menos, aínda que vou ser o máis sintético posible, toca, despois de 15 anos desta intensa vida política, os agradecementos, e o primeiro, como non pode ser de outra maneira, é para a organización, para o BNG, para a militancia do BNG, que me permitiu ir
neste proxecto político, colaborar activamente neste proxecto político do BNG durante estes anos no que vou seguir, pero me permitiu en primeira liña estar aí, e o meu agradecemento para os que hoxe poden estar aquí con nós, como os que non están, pero que onte me demostraron na asamblea que tivemos o seu cariño e o seu afecto, e que penso seguir correspondendo a el no futuro. Un proxecto político que ademais me permitiu tamén coñecer, entrar en contacto non só con eles, con toda a militancia e elas, toda a militancia do BNG, senón coñecer a moitísima xente, e creo que poder decir que paro agora neste momento con moitos máis amigos e amigas dos que tiña antes, e creo que iso é importante. Amigos e amigas que fun coñecendo e contactando durante estes anos de vida política, e a eles tamén o agradecemento a todos os colectivos, asociacións cos que tiven ese contacto, colectivos culturais, deportivos, veciñais de diversa índole, cos que intentei sempre traballar, un traballo que fixen sempre a prol do BNG. E tamén, por suposto, aos medios de comunicación, os que estades aquí e os que non, os que compartimos durante estes anos en diversos sitios, pois tamén este camiño, e agradecervolo tamén moito. E nada máis, eu instar aos compañeiros e compañeiras do grupo municipal que o van facer igual o mellor de ben como se está facendo a toda agora, e a todos os que estades aquí e os que non, a que eu como militante de base vou estar aí e instarvos a seguir traballando, facendo este magnífico traballo político ao lado da xente, e da xente que máis sufre, das maiorías sociais de Lugo e deste país, que necesitan proxectos políticos que estean a carón deles, como está o do Bloque Nacionalista Galego. E nada máis, pola miña parte, voulle ceder agora a palabra a Alex, o responsable local do BNG. Compañeiros, compañeiras, amigos e amigas, moitísimas grazas. Eu vou seguir aí donde toque, e aí estarei para o BNG, xa o acabo de decir, e para o resto tamén. Así que moitísimas grazas. Bueno, Antón, bueno, dixen que non me iba a emocionar, a ver se consigo. Non te emociones, non te emociones, Claro. non vale. O agradecemento do BNG a Antón polo traballo que fixo sempre lealmente, con moita humildade, con alta capacidade política, con un compromiso co bloque, que pensamos ao bloque, co que defendemos ao bloque, e co país, e sobre todo tamén con unha empatía terrible, unha empatía increíble que a xente que sufre, e que sufre as consecuencias das políticas que este modelo económico social no que estamos pois nos leva, non? Nos leva a que sufra, non? Antón representou eso, fixo un traballo excelente para o Bloque Nacionalista Galego, un traballo honesto, humilde, volvo a repetir, pero con moito carácter, e falando sempre de unha maneira clara, e fixo un gran traballo polo país e polo Bloque. Temos a sorte de que o Bloque é unha organización que traballa colectivamente, que cree, que acredita que o traballo, a única maneira de facelo é colectivamente. Antón é o primeiro que cree nese traballo, e así o demostrou durante todo este camiño. Seguiremos como ata agora, no Concello, defendendo aos desoficiados, a xente desempregada, propoñendo políticas alternativas a este modelo terrible que nos toca vivir, con propostas en positivo, intentando convencer e chegar a máxima maioría de xente posible para dicir que é un modelo, que é o modelo do BNG e que é o modelo do país, non? E no que acreditamos. Seguiremos insistindo e petando no Concello e fora do Concello, en todos os conflitos que haxa, estando ca xente que realmente sufre. E estará ao Bloque, como estivo hasta agora, estivo antes, está hoxe e estará mañá. Estará con outras persoas no Concello,
que farán ese traballo que colectivamente nos consideramos que é o mellor para o país e para a xente, e estará tamén Antón Bau, porque Antón Bau é un home do BNG, é un home do país, e un home que estea onde estea vai a representar esos valores que nos queremos para a nosa sociedade. Nos queremos os valores que o representou magníficamente Antón Bau por mandato ou por debate do Bloque Nacionalista Galego. Aí seguiremos e nada máis. Eu a nivel personal xa lo dixen na asamblea, como responsable local que neste momento son en Lugo, non puden ter mellores compañeiros no grupo municipal, no consello local e na asamblea para desenvolver ese traballo. Creo que o camiño está trazado dunha maneira magnífica e aí seguiremos. Queres comentarse? Eu xa lle dixen onte a Antón e dixen na asamblea que eu de todo este periodo quedome ante todo e fundamentalmente co traballo feito do que creo que o BNG pode sentirse orgulloso, e quedome tamén en termos persoais, sabeo perfectamente, quedome co bon rollo existente, coa boa sintonía, coa capacidade de análise política que desenvolvemos ao longo deste período, coas múltiples discusións que temos tido para chegar a plantexar alternativas políticas no Concello de Lugo, e tamén coas risas e os bons momentos, que foron moitos, a pesar de que está sendo un mandato complexo políticamente, un mandato con moitas dificultades para facerlle frente a todo o que está acontecendo, pero non para facerlle frente ao que está acontecendo na vida política, senón para facerlle frente ao que está acontecendo socialmente. Hoxe, ser capaces de analizar e de darlle resposta política a situacións como as dos preferentistas, a situacións como a xente que é desafiuzada da súa vivenda, a situacións de persoas que non poden pagar a luz eléctrica para manter as súas casas quentes ou darlle de comer aos seus fillos e ás súas fillas, a situación de familias que non poden pagar o comedor escolar dos seus cativos, a situación de persoas maiores que coa súa pensión están mantendo a familias enteiras. Iso é o dramático de todo o que está acontecendo. Por iso é tan difícil hoxe ser quen de facerlle frente a todo o que está acontecendo, sobre todo cando te ves sen armas políticas para enfrontarte a situacións, xa digo, tan dramáticas que son as que vemos cada día. Eso é para o BNG, eso foi para Antón, eso é para min o máis relevante, eso vai ser o máis relevante para todas aquelas persoas que en nome do Bloque Nacionalista estemos nunha institución. Antón decía, o máis importante do Bloque para min é a súa coherencia ideolóxica, que hoxe nos permite manter un camiño firme, e a súa militancia, ser militantes de base. Hoxe ocupamos un cargo de responsabilidade institucional, de responsabilidade política, como a moitos dos compañeros que están aquí, ou somos simples militantes de base. Pero a militancia de base, esa é a que lle permite ao BNG cada día facer o seu traballo, un traballo colectivo. En esa militancia de base, como moi ben acaba de decirnos Bau, é onde vai seguir estando, lóxicamente, onde vai seguir desenvolvendo o seu traballo, un traballo que para o BNG é vital, que é fundamental para este país e tamén para esta cidade. Moitas grazas.